Pois cambiamos de novo de asunto e voltamos agora a falar de chave desa liga da Federación Galega de Deportes Autóctonos. O dicíamos ao principio deste programa, campeón ans subcampeón o San Cristóbal, pero a cousa non pudo estar máis igualada. Temos precisamente agora mesmo xa ao outro lado do fío telefónico a un xogador do conxunto campeón do equipo de Carral. Jonathan Mesías, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes. ¿Qué tal? Bueno, parabéns por esta traballadísima victoria en este campeonato de Liga. A verdade é que a cousa non pudo estar máis igualada. Moitas grazas. Sí, foi por dúas chaves, un campeonato por dúas chaves. A verdade é que non sei se habería algún máis igualado nunca. Sí, de feito, o pudimos ver, non? Nas últimas xornadas, creo que foron nas 6 últimas xornadas en as que o voso máximo rival, o San Cristóbal, foi pouco a pouco a ir reducindo esa diferencia de chaves. Si dura alguna xornada máis, pois non sei que acabaría pasando. Sí, a verdade é que levaban un ritmo, nós caemos nas últimas e eles subiron un montón e a verdade é que se chega a ver dúas xornadas máis, o máis probable é que houbera outro campeón a ese ritmo. Bueno, de novo este ano, ans San Cristóbal se amosaron como os equipos máis fortes desta liga e xa na pasada tempada lembramos que foi algo similar, tamén houve que recurrir a ese número de chaves e para coñecer ao campeón, en ese caso foron eles os campeones. Sí, levamos estos 3 anos que levamos nós na división con eles, pois o primeiro gañámoslo nós e que foi ganando os partidos, pero no segundo ano pois foi como neste, sí, un partido para cada un e ao final eles tiñan máis chaves e eso foi o que lles dou o campeonato. Este ano pois puido ser ao contrario. Bueno, son moitas xornadas, fíxose quizáis un pouquiño longa a liga esta tempada. Para min non, o sea, estuvo ben. A verdade, cantos máis equipos haxa mellor, se hai nivel e competencia, pois sempre, para min sempre está ben, a verdade. E bueno, imagino que alegría por partida doble, non? O equipo remata como campeón de liga e ademais ti persoalmente como o máximo anotador, o máximo chaveiro. Sí, bueno, a ver, eu a verdade que o que quería era gañar a liga, o do máximo chaveiro ao final está ben, pero bueno, non sei, a min xa viña de moitas jornadas de antes, a verdade que xa estaba como medio feito daquela. O que máis me preocupaba, a verdade, era que puidéramos acabar gañando a liga. Bueno, son dos equipos que gañaron todos os partidos, sagás, nos que tiveron que enfrontarse entre sí, por lo tanto, agora mesmo non sei se hai algún rival aí en perspectiva que poda entrar en esa pelexa polo título. En principio, penso que non. Se non hai cambios nos outros equipos, fichaxes ou algo, eu creo que está complicado, porque eu creo que hai unhas 20 chaves de margen, e son moitas. Tenche que salir a ti un partido malo, e eles un bo, é complicado ao final que deixes puntos así. A verdade é que sí, as Hai moitos diferencias. equipos que están aí, sí, claro, hai moitos equipos que están aí cerca xa cada vez máis. A competencia realmente entre os demais equipos da liga, quitándonos a nós dous, é moi bonita, porque entre o terceiro e o último casi, o penúltimo, todos podían gañarlle é unha liga, ojalá fóramos así todos, en plan que calquera pudera perder con calquer equipo, a verdad. Sí, é certo, aí despois de Ans e San Cristóbal hai un salto, pero logo veñen aí un grupiño de equipos que están todos eles, a verdade que bastante igualados, Santa Margarita, Nostián, Artesanía Espadín, quizáis este ano o Portazgo Bravú non estivo a la altura, non? Que nos ten acostumados nos últimos anos. Sí, a ver, eu creo que tuvo baixas, algún tirador dos mellores non puido estar casi nunca e notouselle. Tuveron aí un mes ou dous moi ben, que o seu Iago, que o seu mellor tirador, estuvo moi ben, e gañaron casi todos os partidos e se les dou para salvarse. Pero bueno, creo que aí a falta de algún tirador notouselle, porque realmente era un equipo, o ano pasado xa foron o terceiro sen duda, este ano se estuveran todos, eu penso que tamén estarían para ser terceiros outra vez. Estamos seguros de que a tempada que ven seguramente estarán de novo loitando aí por eses postos de privilexio, pero remata a liga e non rematan as competicións, porque bueno, esta federación organiza tamén ao longo do verán varios torneos, pero xa esta mesma fin de semana tedes aí a Supercopa. Sí,
outro partido entre nós os dous, a ver se somos capaces de estar ao nivel, outro título en xogo. Ao ser os dous sempre que nos estamos xogando copas e ligas, pois ao final, pois estes partidos tamén nos enfrontamos, a ver se temos a sorte. Bueno, podemos confirmar xa, ese partido será o sábado, ali na cancha Donostián, a partir das 5. Sí, así mismo. E bueno, agora mesmo quizás chegan eles un poquiño con máis, sobre todo, anotando máis chaves cabos, pero a un partido pode pasar calquera cousa. Sí, a ver, a confianza é importante, eles seguro que a teñen, porque estiveron recortando todos estes partidos, no que tuvemos contra eles tamén nos gañaron ben, e seguro que eles van vir con máis confianza. Pero bueno, un partido, aparte nunha cancha neutral, que non é ni na deles, ni na nosa, pois se as cousas van igualadas, cando chegas a mitad do partido, por aí, e se está medio igualado, xa pode caer por calquer lado. Así que ao final somos dous equipos que estamos capacitados para dar chaves moi parecidas, e ao final, se está a cousa igualada, pode gañar calquera. Bueno, de feito falábamos a micrófono pechado, comentábamos pode estar a eliminatoria o 50-50. Sí, a ver, se miras como levan eles o ritmo, pois seguramente a xente pensará que eles están como con máis posibilidades, e pode ser, pero eu xa xoguei moitos partidos contra eles e ao final as cousas están moi igualadas, por non decir que casi gañamos nós máis partidos contra eles que eles contra nós. Daquela eu penso que é un partido 50-50 e ao final pois van ser cousas, tiradores que estén mellor, peor, aguantar a presión, chegar ás últimas tiradas e aí onde se vai ver todo. Pois quedamos pendentes dese partido que seguro de novo será apaixoante, seguro que con moitísimas chaves anotadas, a ver que ocurre, a ver que equipo levanta ese novo título, esa copa, esa supercopa da Federación Galega. Pois Jonathan Mesías, moitísimas gracias, como sempre, por atender a Radio Culleredo e moita sorte o sábado. Moitas grazas a vos e esperemos conseguir outro título. Pois a ver como se dá a cousa. Moitísimas gracias, un saúdo. Un saudiño. Ata logo.